Finalmente, a moza de Alfredo Silvoso decidiu non presentarse no altar, o que motivou todo tipo de comentarios entre os asistentes á boda frustrada. Ocorreu aquí, en Portozás. Esta mañá, entre o correo, atopei unha carta que viña de Bruxelas dunha comisión da Unión Europea. Ajá. E que? Que queren? Ofrecerme traballo. Quería falar contigo. Ti dirás. Nada, polo contrato de aluguer do piso. Quería saber se va a renovar. Non o vou renovar. Deixo o piso. Que marcho de Portozás, sabes? Marchas? Sí, Andrés incorpórase outra vez e a min espérame un traballo na Coruña. Veña, a ver, que tes que dicir? Sabes que a noite anterior celebraba a miña despedida de solteira? Ui, que mal empeza isto. En fin, debín de beber demasiado porque perdín o coñecemento. Non ves, de mal en pior. Ladislao. O caso é que cando despertei estaba na estación de trens de Barcelona. Soa, sen un can no peto e sen saber o que pasar. Pero, Andrés, ti queres este traballo? Sí. Pois iso xustamente é o que lle tes que facer entender a María. E vai non aceptar, seguro. Sigo querendo ser xuiz. E xa non queres ser asesor xurídico da empresa do meu pai. Iso é o que querías ti, Cristina. Tamén cambiaches de opinión sobre min. Que queres dicir? Se queres quedar aquí, significa que non queres vir para a Coruña comigo. Muller, podémonos ver igual, non? Sí, cando che quede algo de tempo entre o xulgado e Helena. Presento a Fittipaldi. Vai pilotar a miña carrilana. Supoño que xa terás escoitado falar de min. Fosco para os amigos. Está moi boa pinta a túa carrilana deste ano, Couto? Este Currás. Era o que pilotaba a carrilana os anos anteriores. Ti o que queres é formar parte de non sei que comisión xurídica, non? Sí. E para iso temos que coller as maletas e marchar para Bruxelas. Sí. Pois eu non quero marchar daqui. Tes razón. Por que vou marchar? Isto é o que sempre quixen, o que quero. Se marcho agora, arrepentireime toda a miña vida. E vouche baixar eses fumes que tes de presumido, Non tes nada que facer. Ninguén de Portozás ten nada que facer. Pensas que podes vir aquí e falarnos con eses aires de campeón de xesteiro ou que... Tía, nana. Non lle toques ao rapaz, quítache unha corta que ainda podía comer as papas na túa cabeza. Así que xa o decidiches. Non ves comigo? Non. As que non nos imos ver moito somos Berta máis eu. Non che ia de deixar andar por Bruxelas a ti só. Tiña algunhas dúbidas, pero agora xa está todo decidido. Estou encantado. Pois, enhoraboa. Chamou Alfredo que por iso está na comisaría de policía de Móstoles sen roupa e cunha tatuaxe. A tatuaxe tanto ten. O caso é que non... Que os amigos tamén é que non lembra nada, seca. É a última vez, señores, a última vez. Donas e cabaleiros, hoxe tampouco hai boda. Que taquicardia, Manolo! Tranquila, muller. Que non casamos a nena! Tranquila, muller. Ainda non abrí o día, desgraciado! Vas máis pajar, dixe que máis vas pajar! Carallo, funcionou, Ai, meu pavarote aí. Mira como canta tamén Trasido. Non sabes quen é Trasido? O da boina que vivo aí ao lado, que é máis burro que feito de encarga. Así, home, así. Mais, a 5 menos cuarto, carallo. Toma, millo. Millo que quieras, E beber, bebe, toma. Bebe aí. E xa sabes, Mañá antes que cantar, siquera 10 minutiños antes. Ou 5, vale, 5, ou 5. Sempre un pouquiño antes, Moi ben. Así, toma. Artistazo, casi un artistazo.
Está moi claro. O qué? Algo malo, Manjui. Que pasa? As cartas din que alguén que te quere mal botoucho mal de ollo. Mal de ollo. A min? É que me ia botar a min o mal de olla? Non o sei. Pero vaiche traer mala sorte e desgracias a ti e a todos os que están ao teu arredor. E non di quen é o fulano ese? As cartas non din máis. Sinto. Mais o sinto eu, Toma, vale. Un día de mar. Adeus, Manjui. Adeus, muller, adeus. Se fosei xa... ¿Qué pasa, Curriolo? Cala, muller, cala que... Contame. Apañamos. Deixa estar. Que é iso de que non podo poñer a denuncia? Tarasido, o xulgado non pode perder o tempo con todas as tolemias que se vos metan na cabeza a currasa máis a ti. Pero que xustiza é esta que non fai caso dun pobre honrado cidadán? Que pobre e honrado cidadán. Sí. Anda, non me faga rir nin perder máis o tempo. Entón teño que foderme e deixar que o calo ese me mole todo canto queira. Pois sí, tes que fastidiarte. E non volvas máis polo xulgado con esas parvadas. Pitusa, mira a ver se ten os expedientes. Home, Taracido, que? Pasa algo? Sí, Pitusa non me deixa poñer unha denuncia. Pero como que non che... Que pasa, Pitusa? É certo, señor xuiz. Pero como non lle vas deixar poñer unha denuncia, muller? Escoite primeiro de que se trata. Bueno, tanto tengo que sexa. Ele está no seu dereito de poñer unha denuncia. Escoiteo. Bueno, sexa o que sexa vai ser ben recibido neste xulgado. Ti dirás, Taracido. Quero denunciar a Currás. Ben, e por qué? Amestrou un jalo para que cante moi cedo e non se esperte. A min e a Concha, a miña muller. Como? Que o moi desgraciado amestrou un jalo para que cante en plena noite. E a min, se me esparta en mitad da noite, xa non podo volver prejar ollo. Quero denuncialo por danos e presuizos. Xa yo advertín. Por certo, enhoraboa por quedar coa praza de xuiz de Portosás para sempre. Felicidades, xuiz. Felicidades. Moitas gracias. Pasa ao meu despacho. Iria, mira, seguro que non che importa que marchemos de Portosás? Non, de verdade. Pensa ben, Bruxelas está moi lonxe. Dame igual, eu quero estar con vos. Mira, nós queremos saber a túa opinión como se foses unha persoa maior. Entón, se ti non queres ir a ningún sitio, non imos. Verdade, Andrés? Sí, claro. Imos vir nas vacacións para ver os meus amigos. Sí. E nas festas do Carme. Tamén. Como imos ir ata Bruxelas? En avión, non? Claro, en avión. E Bruxelas é moi grande. Pois, dis que sí, non? E neva? En inverno, supoño. Andrés, e ti co traballo que tes ali vas ser un home moi importante, non? Non creo que sexa para tanto. Cando marchamos? Pois dentro duns días, en canto amañemos os papéis. E cando veñamos para Portosás, temos que vir outra vez en avión, non? Sí. Que ben. Entón imos ir moitas veces en avión. E ti tes medo do avión? Pois a ver hoxe como vai, che. Vamos unha semana que non asinamos rabo de peixe. É como o vento. Un día ven dun lado e o seguinte do outro. Virá. Pero a cousa así non traballa, non estou gañando patacón. Curriola, que? Fui bo onte, que cariña traes? Petróleo hoxe é mellor que non vai, che. Estás mal? Non, é que últimamente a pesca non vai ben, mellor que non vai. Oiches, Melgacho. España vai ben e a pesca de Portosás non vai ben. A ver como é o conto, Curriola. Que vos vou traer mala sorte, Non ia escoller nada, debe ser culpa miña, xa verá. Culpa túa? E como é o conto da culpa túa? Que son meijo, home, que... que sí. Os meigos estaban moi ricos con patacas fritidas, xa sabes, non? Pero que teño mal de ollo, Petróleo. Tengo mal de ollo no cu, vai o curista. Que é certo, home, que me dixo unha meiga aí no teu bar, Aljan que me quer mal, que... Sí, botou mal de ollo, é que estou condenado a ter desgracias e a amargar os que están ao lado meu tamén. Unha meiga. Pero non creades nin papa das meigas, as meigas. Meigas coñecín un lotazo delas en Haití. Viviches en Haití? Non vivín, botei ali 2 meses.
que larguei do mercado e non me pagaban, xa me estaban tocando os xoguetes. E había un lotazo delas, Esmeralda, que era a principal. Tiña unha espeteira curiola que era muller. O caso é que Esmeralda vivía de estafar os turistas con aquel do mal de ollo, tes o mal de ollo, as cartiñas aquelas. Sí, será unha estafa, pero... Pero que? Veña, embarcame a bordo, ó. Non imos coller nada, xa verás. Despois non me diga que non cho dixen. Xa verás. Desmarra aí, veña. Quanto máis isto? Xurxo, a quitar o traballo que me mandaches facer. Perdoa, pero non... Tranquilo, non pasa nada, deixo por aí. Pasache algo? Que se che pasa algo? Non. Estaba pensando. Pensando? Pois estiveches moi raro hoxe, Sí? Sí. Home, hoxe non me berraches. Merexino, As cousas como son. É que teño a cabeza noutro sitio. E logo? Nada, que ao final concederonme ese cambio de destino que solicitara. Como que vas marchar de Portosás? E logo non estás ben aquí, ou...? Sí, o que pasa é que xa sabes que desde que aprobei as oposicións, pois sempre quixen que me destinaran para Lugo e agora conseguino. Estás seguro de que queres marchar? Creo que sí. Eu nacín en Lugo. E non haberá algo que che faga quedar aquí? Algo que me faga quedar aquí? Sí. Non sei, a que te refires? Non sei, alguén relacionado co mundo da medicina, por exemplo. Vai elemento estás feito ti. Home, é que se che nota na cara, meu. Sí? Sí. Xa. Pois non sei, algo habrá que facer, sí. Xa veremos. Xa veremos. Por favor, Taracido, eso que dice é unha barbaridade, chico. É certo. Dixo-vos que ese criminal ten amestrado jalo para que cante máis cedo e que nos esperte a Concha e a min. Vai que dis, Paco, home? Francisco. Vale, Francisco, eu son che franco. Entende, non se pode andar acusando a xente por aí sen probas. Dixo-vos que é certo. E o cabrón ese do jalo debe ser ben listo, cada día canta antes. Pero non ses ese animal, home. Como vai haber un jalo amestrado? Bos días a todos, Hola. Que... Taracido, que mala cara tes, Non pegaches ollo en toda a noite, non? Quero dicir, o ollo. Védelo. Ainda por encima vense mofando de min, Oh, que desestabilizado estás, man. Iso é que non dormes ben, En cambio, mírame a min, Que bo humor traio, porque durmo como un can, É máis a consciencia tranquila, moito máis que a da Manxo. A consciencia tranquila, desgraciado, deixa de amestrar o jalo, a consciencia voucha partir en mil anacos. Que é iso? Ti estás-me acusando en público, sin provas. É peor de todo, estás acusando a Claudio, cuidado, Quen é Claudio? O jalo daqui de Maristo. Pero bautizáchelo jalo. Home, claro, o jalo é máis as jaliñas. tamén. Eses son animais con moito máis entendimento que moito especialmente algúns. Sí, ri. Xa verás canto ris no caldeiro, Ai, no caldeiro. Mira como me traeme a respetar. Que? Polo de pronto, tes a denuncia no xulgado, Como? O juiz emitiu esa denuncia absurda. Home! Carlos está moito peor do que eu pensaba, Non, son estes dous que o marean, porque el ten boa pinta, oi? Non, aí estades equivocados, que esa denuncia ten trasfondo legal, Porque existe ampla xurisprudencia sobre casos como este. Sí. Evaristo, que? Fuise mal. Estaba falando de xurisprudencia do caso aquel do mono de Ucraína que denunciou... Ves? Oi, pois eu penso que o que ten que facer o xuiz é ir ali ao lugar dos acontecementos a comprobar a que hora canta o jalo ese. Aí falaches, neniña. Quero un xuiz na miña casa escuitando o jalo. Que escuite as probas. Xa verás. Vanse empapelar. Que... Pois xa está decidido. Dentro duns días marchamos por fin para Bruselas. Diz que é un sitio moi bonito, Sí, iso din, sí. Sí, pero malo é que vou extrañar isto moito. Normal, muller. Digo eu. Sobre todo a xente. A muller non. Xa verás como cando chegues ali, logo te faz a vida. Xa, é que... Pero non estades vos
as mellores amigas que tiña. Tamén és unha boa amiga, muller. Claro, María, claro. Ora, apúntasme. Sí. Marcho pro centro de saúde, vale. María, a ver se nos vemos antes de que marches. Hasta logo. Veña. Que lle pasa a Berta? É logo que lle ia pasar. Nada. Digo que marcho e a vos parece que vos dá igual. Muller, como nos vai dar igual, María? Xa te despediremos cando marches. E non quitarás eso do cabezón, che? Vai ao carallo. Aquí os únicos que teñen mal de ollo son os peixes que imos coller. Ben bichos na sonda que son un feixe deles. É o que vexo que estou gafado o petróleo, non ves? Ai, fai o favor, fai o favor, home. Ves esta noite á miña casa, entón, non? Sí. Aí contra as 10, prepara algo rico para cear. Vale. Xurxo, pasa algo. Estás moi raro. Tiveches algún problema na escola ou...? Non, nada. Vaya, tiven noticias. Que pasou? Concederonme o traslado ese que pedín. Por fin poderás ir para Lugo, non? É o que sempre quixeches. Non sei que facer. Pero é o que esperabas, ser mestre na tua cidade. Mira, Berta, ese traslado pedino ao pouco de chegar aquí. As cousas cambiaron bastante. Ai, sí. Sí. Cambiaron moito. Xurxo, eu non quero que inflúa o que está pasando entre nós. Que quero que fagas o que ti queres de verdade. Non podes perder esa oportunidade. Non sei o que vou facer. Marchas? Sí. Teño que preparar as clases de mañá. Vémonos logo. Ola, Pitusa. Hola, señor xuiz. E por que non deixa de chamarme xuiz? Xa non o son. É o costume. Estou aquí porque quero falar con vostede. Comigo? Sí. Xa é definitivo que marcho para Bruxelas. Pois alégrome moito. É unha boa oportunidade para a súa carreira. Sí, xo sei. E quería... Vaya, quería dicir que a vou extrañar moito. Gracias. Se mo permite, vostede foi un bo xuiz. Gracias. A ver que tal nos vai co señor Porto. Agora se me desculpa. Teño moito traballo atrasado. Xa sabe como é o xulgado. Sí, claro. Pois nada, xa virei por aquí antes de marchar. Vale? Como queira. Ai, pois eu sigo pensando que o que ten que facer o xuiz é ir ali, ao lugar dos feitos, e comprobar a que hora canta o jalo ese. Eu estou completamente de acordo. É máis, pareceme unha boa idea. Oi, non me gusta nada ter unha idea que a ti che pareza boa, Pero mira que sodes chechas, A ver, que se lle perdiu a ninguén ali, E máis ti, Paduán, non és o que me tens que defender, non és o meu abogado. Védelo, está cajadillo co medo. Iso é que é culpable. Non me estaría incriminando, non? Ai, non sei. A min cuspíchesme. E logo non o merecías? Non. E vai con ollo. Que o que estás dicindo que non vayan ali prexudícache. Entendes? O que tens que facer é como a quen que non tes medo. Por eso che dixo, home, que ali que vai todo o mundo se quere, é lo que mal Mira, ten. aí ven o señor juiz, que él decide o que hai que facer. Xuiz, eu son insolvente, dixo inocente, E logo, que pasou? Xuiz, ten que cumprir co seu deber. Podes saber de que estades falando? Da denuncia de Tarasido, do galo de Currás. Ímolo empapelar, xuiz? Eu sou inocente de todo, xuiz, que se todo o mundo na redonda sabe que eu non lle fago mal a ninguén. Si, home, todo o mundo na redonda sabe que eres capaz de facer eso e moito máis. O que ten que facer xuiz é ir ali ao lugar dos feitos e comprobar a que hora canta o jalo ese. Eu estou de acordo, a ela non lle parecerá ben, pero eu estou de acordo. O que ten que facer vostede ir ali como xuiz instructor do caso. O que non sei é para que admitín a denuncia esas. Claro,
É moito máis cómodo quedar na cama en vez de ir ali, pero antes cando era sustituto ainda se preocupaba, pero agora como o xuiz xa ten a praza... Funcionario. Pensades que eu vou ir ali pola noite para comprobar a que hora canta o galo ese? Claro. Sabe o que che pasa? Que és un señorito de cidade e nunca vas comprender os nosos problemas. Non, pois xa mos vas ensinarte. Pois claro que che vou ensinar. E o primeiro que tens que facer é ir esta mesma noite ali. De acordo? Está ben, irei. Así se fala, xuiz, así se fala. Irei pola noite a casa de Taracido, comprobarei a que hora canta o galo ese. O galo non é funcionario, non ten hora, Axúdelle. A modo, ben, Jachín. Oye. Que? Como foi o día? Mal. E perdemos o aparello. Capotazo, pásalle a calquera, capotazo, aburrides hoxe, Calquera non, Petróleo. Pasa calquera que me leva a min a bordo. Outra vez. E dalle que merda ese, Pero non te quedas dar de conta, lojo. Ti biche o peixe igual que mi na sonda, non? E largamos o aparello. É que é merda para nós e máis para o resto do mariñeiro. Pero non se echan rapaz, pásalle a calquera, Pasa calquera non. Que? Mira, perdemos unha peza inteira de aparellos. Ai. Non asinamos rabo de peixe. É culpa miña, non o ven lá. Así Manjo ten razón. Cajo nas columnas do firmamento, parade xa con esa merda, porque me vou enfadar de vez, Manjo é bo rapaz, pero o que eu digo que non é normal o que está pasando. Normal. E tampouco é normal, eu que sei, que morra xente que nunca morrera, che. É máis morre. É normal de vez. Sodes uns supersticiosos. Acabouse. Supersticioso, sí, pero aquí neste barco hai mala sorte. Trouxen eu, vou no levar para outro barco, así que marcho, Que ti ves, Margachi? Pero ti, estás alabarado de todo, o que? Estou alabarado, pero marcho para outro barco. Esa está. Ai, que carallo, mira, tía Neura que lle entrou a este, hoxe. Hola, Berta. Home, Fito, non miras outra vez co conto de que che doa o estómago para non ires na escola? Non, que va. E logo que estás mal de verdade? Non, veño a falar contigo. Comigo? Ti dirás? Queríache falar sobre Xurxo. E ti por que vas onde a min falar de Xurxo? Mira, Berta, os dous sabemos o que sabemos, Así que comigo non me tens que dar explicacións, vale? Pois non disimulo, entón, nin che dou explicacións. No colexio ninguén quer que marche, entendes? Aquí entre nós, eu que sei, collímoslle demasiado aprecio. Entendes? Pedidelle que quede, a mellor acepta. Non, pareceme a min que el quere que lle pida outra persoa. Ti non pretenderás que eu lle pida... Aí está, que lle pidas. Ademais, ti tampouco queres que marche, non? Mira, Fito, eu non lle podo pedir que quede. É maior e xa sabe o que ten e o que quere facer. É unha decisión moi seria, eu non lle quero influir. Pero, Berta, o seu sitio está agora en Portosás, entendes? Iso terá o que dicir el, non crees? Mira, Berta, eu ben sei o que lle gusta, entendes? Gustache ti. Mira que espelidiño non saiu. Pero abre os ollos, só. Ti non lle pides que quede, el non che di que quere quedar, e un polo outro quedas un torrevolto, entendes? Deixasme dunha peza. E ti onde aprendiches a falar así? Olla, nas películas. Ah, e ti nesta logo que és? O director de casting? Sí, o director de casting. Está ben, non? Sí, xa me parecía a mí. Hoxe no super pasoume unha cousa máis rara. O qué? Nada, que lles dixen a Berta máis a Paula que íamos marchar para Bruselas e deulles igual. Pois agora que o dis, a mí pasoume algo parecido. E onde? No xulgado. Dixenlo a Pitusa e deulle exactamente igual. Tú xa sabes como é? Pero non era como a sempre. Era como se estivese desexando que marchase. Unha cousa moi rara.
Home, raro si que tamén foi o de verte máis, Paula, porque son amigas miñas de sempre. E non entendo como reaccionaron así. Pero a ti, Pitu, se tamén che ten afecto. Sí, además que eu tampouco pedía que, non sei, que chorase ni nada polo estilo, pero por lo menos que lle importase un pouco, non? Claro. Eso é porque non lles importa se marchades ou quedades. Non é iso, Iria. Entón, por que non se puxeron tristes cando lles contastes? Pois porque terán outras cousas na cabeza, non sei. Outras cousas na cabeza? Xa verás, cando yo conte a Fito, máis los resto, van quedar todos con pena. Porque a min quéreme moito. Elena, que susto me deches. Perdón. Pensei que me ia atacar alguén. Pero quen te vai atacar aquí, home? Eu que sei, unha besta do monte ou algo así. Si, o moucho ese que estaba a cantar. Ah, é moi simpática. És moi amable por vir ata aquí para mofarte de min. Non tiña nada que facer e dixe, voulle facer compañía a Carlos. E que levas aí? Pois nada, unhas cousiñas que trouxen por se me facían falta. Un xersei, un termo con café, unha caixa con antihistamínicos, unha cantimplora, a manta, por se... Ti nunca seiches ao campo, non? Pois non, nunca fun boy scout nin nada diso. E, ademais, de novo, nunca fun de camping, porque era alérxico ao pole. Agora xa non me pasa. Case. Pois mira, de todo o que levas aí non che fai falta nada, home. Parece que vas á guerra. Bueno, ben pensado, xa que tes aí o cafeciño, podíasme invitar a tomar un pouco. Ah, pois sí, sí. Aí tes. Vai frío, non? Sí. Espera, tápate coa manta. Ben, pois a ver agora cando canta o galo ese, non? Pois, para min, vir a Portozás foi como a reencontrarme co meu pasado. Pois, para min foi todo o contrario. Foi romper con todo o anterior. Sabes algo de Cristina? Sí, que está moi ben, pero que non quere verme, polo de agora. Sinto. Supoño que foi mellor así. Sei moi ben do que me estás falando, porque hai pouco pasoume a min. Pero supoño que para que nazan unhas cousas, ás veces teñen que rematar outras. Sí, claro. Ti verás ver isto, pero como cante, levámola clara, Que pensas que estou facendo, meu home? A ver, Claudio, non me podes facer isto, Claudiño? Ti e máis eu somos amigos, sempre nos entendemos ben. Así que, se agora che digo que non cantes, pois non cantas, non pasa nada. En tu caso non che fai, Para mí que había aquí no Tisala, teño un amigo en Ferrol que sai na televisión que as galiñas vai viva. Pero... De sinose con este? Ou de pintar a raya ou de contos deses? Nada. Pero nin en primeira, Este ten un entendimento que non é fora do común, Non, E dixo de atalo, non? Atalo é poñer algo no peteiro para que non cante, tamén podía ser. Non, é así ainda peor. Non, que se pon todo tenso e despois non aquela que as galiñas. E se non aquela que as galiñas non poñen. E se non poñen é un follón. Quen, el? Non, el tamén. Claudio, vasme escoitar, Hoxe non tes que amolar atrasido, Hoxe non. Aí vai. Aguanta. Aí vai. Non me cantes, non me...
Aí está. Aí o teño, aí o teño. Velo? Velo como ten máis entendimento que moitas persoas? Que chis? Me cagina, man. Pero Claudiño, man. O galo. Foi o galo. Sí, a proba que querías. Mira, ves? Son as 4:30. A ver. Ás 4:30, pois xa está. Bueno, que? Podemos quedar aquí toda a noite, non? Non, claro. Oio, xuiz, oio. Ti que fas aquí? Eu vin de testemunha. Agora xa podemos empapelalo, Sí, xa falaremos mañá, sí? Sí, moi ben, moi ben. Ata mañá, Ata logo. Que durman ben, Ata logo, ata logo. Sí. Ti xa sabes como é a cousa, Petróleo. Uns días entra pesca e outros nada. Pero isto xa é moito, isto xa é demais, porque os outros barcos veñen selados de peixe e nós merda, é que eu non acordo. Xa cambiará. Un día vai para uns e ao seguinte para os outros. Pois daquela que viña, eu que sei que viña o comunismo, todos a repartir. Era che boa. Ainda por riba, co riolo, que todo día, a culpa é miña, o mal de ollo, a culpa é miña, eu que sei xa. A culpa non é de ninguén. Non, home, xa o sei, pero fastidiame co rapaz, este que teima ese, porque era che boa. Era che boa a papeleta. Se a culpa de non pescar fose que a gente ten o mal de ollo. Si, ó. Que miras, meu? Cambiou o vento. Cambiou? Van cambiar as témporas. E que? Terás que ir pescar aos baixos de Xustás. Non facho os baixos de Xustás, hai un lotazo de anos que non se colle nada, Vai entrar un banco de xurelo. Como sabes? Ti vai aos baixos de Xustás e xa me dirás se volves con peixe ou non. Hola. Hola. Que xa decidiches algo sobre o destino? Ainda non sei que vou facer. Estivo aquí Fito. Fito? A que quería ese? Pedirme que che pedise que quedases. Ese rapaz é o demo. Sí, polo visto sabe moito da vida, polas pelis. Ti queres que che pida que quedes? Supoño que sí. Pero non te das conta que non che podo pedir algo así? Por que non? Porque non podes perder esa oportunidade. Quixéchelo sempre. E agora telo. Mira, non sei se o quixen sempre ou non, pero sei o que quero agora. E se isto sabe mal? O que? O noso. Eu non quero pedirche que quedes. Que o noso saia mal e que te poidas arrepentir por non ter marchado cando podía, Xurxo. Non quero. Mira, eu nunca che botaría nada en cara, sabes? Nunca che diría nada diso, pero... Non, hoxe non, nin mañá, e a semana que ven a mellor tampouco. Pero un día podes te arrepentir, Xurxo, eu non quero ser a responsable. Sempre igual, sempre igual. Telo que ter todo controlado, non? Pois sí, gustame ter todo controlado. Non quero meter a pata. Polo menos que algún dos dous pensa as cousas. Mira, eu non sei o que vou sentir o mes que ven. Non sei o que vou sentir o ano que ven. Pero sei o que sinto agora. Por iso mesmo, non che podo pedir que quedes. Pero eu quero que me pidas que queden por tozas. Non podo facer iso. Onde estará Xurxo? É moi raro, nunca chega tarde. Parade! Parade xa! É que teño esta jola.
Quero vos dicir algo moi importante. A ver, que pasa? Quero vos dicir que vou marchar para Bruselas con miña nai e con Andrés. Pero non vos preocupedes, só que vou vir nas vacacións e poderei vos ver. É certo, vou marchar, Vou marchar xa, pero cada unha vez. Parece que lles dá igual. Home, xa, sí, pero... E ti tampouco te importa moito, Porque... Xa, é que queres? Seguro que non nos vas pasar mal, Bruselas, miña nai, ao lado de Holanda, non? Pitas parvo. Vou marchar para sempre. É que queres, que che pago o billete daquela ou... Marcha dunha vez e déxame en paso? Eche unha risa. Se dijo que non vou, é listo. Que non? Dalle, xa. Ay, mamá, y parece mentira que crean esas patrañas, chico. Ves? Dicho todo o mundo, todo o mundo. Pero é que vos non vos dades de conta lá. A meiga dixo que ia traer mala sorte. E carallo si trae mala sorte. Sabe Cristo o tempo que hai que non traemos un peixe nin para comer. Nin para comer. Eso porque estás pasando unha mala temporada, xa está. Claro, é unha mala temporada, meu home. A temporada é cando ven o ciclón e bota os barcos ao fondo. O resto dos barcos que? Que fan cada marea que nin os cans. Casualidade. Casualidade, sí. Casualidade. España vai ben, eu que sei, che. Pois irá, meu home, irá. Irá, pero nós non imos ben. Moi ben. Eso é culpa miña. Pois falei con Mergacho e díxome que tiñamos que ir pescar os baixos de Xustás, che. Onda? A Xustás? Dixo que vai entrar no taxo de Xurelo. Xurelo. Neste tempo. Xurelo neste tempo. É no de Xustás. E ti falle caso, está máis tolo que eu. Si, voulle facer caso. Non sei moi ben por qué, pero voulle facer caso. Non sei moi ben por qué, pero voulle facer caso. E pode dime a mí que non cree nas tolerías dunha meiga, di. Che. É Mergacho, non é unha meiga calquera. É unha autoridade na materia. Que? Está ben, vou, pero a última vez, A última vez. Como facer non fajamos venda, como non cubra a folla, esquécete de manjo na coberta, Aviso, Pero se has de levar un quiñonás só, non esteas tan serio. Estás todo o día, non. Ladislao, tes que dicirlle a Currás que procure que o galo deixe de cantar esas horas. Xa, pero que queres que lle faga? Non sei, calquera cousa. Pero, Carlos, mira que estamos falando dun galo con pedigrí, Eso en calquera momento pasa a ser especie protexida, Que burricada. Pero que é iso de especie protexida? Que si, que a facenda avícola de Evaristo Currás é única na Costa da Morte. É merecedora de sobra desa distinción, En que te baseas ti para dicir iso? Os pais e os avós de Evaristo Currás seleccionaron o mellor da súa facenda ata crear o que poderíamos denominar unha superespecie de jaliñas. És ben animala. Que non, Pitu, se ti sábelo. Estamos falando dunha superespecie de jaliña moi puñedora e intelixente, Ladislao, como vai ser unha galiña intelixente? Pero, como non? Se ten unha pepitiña segunda que só lle falta falar. É máis, algún día Portosá será coñecida por esas jaliñas, Mira, déixate de contos e dille a Currás en que procure que o galo deixe de cantar esas horas e listo. Sí, deixo yo, pero... Home, Evaristo, precisamente estaba comentándolle a... Excelencia, é un criminal, un asesino. Os seguintes igual podemos ser calquera de nós. Pero que pasou, home? Hai que encerrarlo na cámara de gas, Excelencia. A quen? A Tagasido. Por qué? Que fixo? Matoume a Claudio, señoría. Matouche a Claudio? Matoume, home. É con saneamento, Que lle retorciu o pescozo, señoría. O seu jalo, o rei do curral. Preito, Non sei se os farei, home. E dixenlles a todos que marchábamos e deulles igual. Iria, non estarás exagerando? Non, de verdade, E Fito que dixo? Que tiveron unha boa viaxe. Pero dixo como se fose unha fin de semana. Pois algo lle farías, se estará enfadado. Fala con el. Non quero volver a falar con el máis. Estou desexando marchar. Está ben. Está moi ben. Parece que a ninguén lle importa que marchemos de Portozás. É que parece que lles dá igual. Son uns parvos. Pois é, que hai. Eu pensei que tiñamos moitos amigos, pero sabes o que non. Eu tamén. Home, a min é máis normal, non? Pero... Por?
Muller, porque levo pouco tempo en Portozás, pero vos levades toda a vida. Pois serache moi triste, pero é o que hai. A mí tampouco me importa ningún deles. Dixo o Melgacho non a mona esa. Pois esa mona de ter máis razón. Mellor que ninguén, non? Hai que largar aquí en Puxustás. Quen largou aquí? Moncho, esperta. Veña, vai mirar a sondada. Veña. Casi, vai arriando, casi. Correalo! Correalo! Os de Cormelle chaman por nós, vente. Xa o sinto, aí vou. Aquí Casador, cambio. Estás todos o que, ó? Hai máis peixe nunha carnicería que en Sotás. Cambio. É un chiste, non? Máis chiste vai ser cando que temos en Cormelle. Cambio. Agora ides ver quen ri de último. Dille. Ide por rir de carallo. Moncho, que? Hoxe non facemos o día, ou que? Por que me denunciaches? E ainda preguntas? Asasino? E que che pica? Tarsido, non me busques que me atopas, eh? Oh, xa sabes que non che teño medo ningún, eh? Vas ter, vas. Que desta vas por o caldeiro. Total é como a túa casa. Non te pases, Currás, non te pases. Como non podes comigo, tomáselo con Nimariño, eh? A ver, pero que che fixen eu, eh? Me fixeches ti. Mataches a Claudio, sí ou non? Sí, e se o matei, que? Que me vas facer? Que me vas facer, eh? Isto só ten unha solución. Sí? Cal? Sí. Ti e máis eu, sós. Onde? No meu pendello. Cando? Na gloria do día. Ali estarei. E ali amañaremos o do jalo. Hola. Hola. E ti por aquí? Pois xa ves, dando unha volta e asegurándome de que todo estea baixo o meu control. Oe, perdoa, porque, non sei, no dispensario houbo cousas que non quixen dicir. Se as dixeches foi porque as pensabas. Sí, supoño que sí. Ou porque a mellor a min cústame moito falar de certas cousas con claridade e ao final non me fago entender moi ben, non? Sí, ao mellor. Mira, eu só quería que me dixeses se querías que quedase. Se o fago vou contra min, Xurxo. Eu non podo influir en ninguén para que tome unha decisión tan importante. En ninguén? Eu son ninguén. Se fose ao revés, non che gustaría que eu che pedise que quedases? Sí. Sí. Daquela por que non me podes pedir ti a min? Non é o mesmo. Se cho pido, nunca vou saber se quedas porque ti queres realmente ou porque cho pedín eu. Mira, ás veces hai que arriscar, eh? A ver, de que tes medo? Non o sei. Supoño que de falar en plural e de tomar decisións. Mira, ademais xa é igual porque xa é demasiado tarde para discutirmos sobre isto. Por? Porque decidín que non vou aceptar ese cambio de destino. Polo menos este ano. Parece mentira. A min afectoume que a xente lle traia sin cuidado se marchamos ou quedamos ou que. Eu nin quero volver nin nas vacacións. Non quero volver nin ver a Fito nin os outros rapaces. E despois de escoitar esta canción, imos falar dunha partida que a todos nos ten moi tristes. Seguro que falan de nós. Seguro que en Portozás todo o mundo vai sentir esta partida. Ímolos extrañar moito. Son unhas das persoas máis queridas por todos nós. Souberon facer que toda a xente de Portozás lles queira e lles respete. Oxalá non tivesen que marchar, pero é unha oportunidade que non poden perder. Desde aquí, no meu nome e no de toda a redacción da Radio Municipal, desde o Consello e no nome de todos os veciños de Portozás, entre os que teñen moitos amigos, os que nos queremos sumar, un bico moi grande para Pepe Mato, máis coñecido como Pepe de Maruca.
para os seus que van pasar uns días coa súa familia de Barcelona. E agora deixámosvos con un pouco de música. Pero se Pepe da Maruca non o pode ver ninguén diante. E aparte marchan uns días, nada máis, unha fin de semana. A ver os ogros, pero é nós que marchamos ao estranxeiro, nin palabra. Isto ten que ter unha explicación. Isto ten que ter unha explicación porque non é normal. E tamén temos unha mensaxe urxente para Andrés, María e Elías. Aí está. Petróleo di que antes de marchar para Bruselas tedes que ir polo bar para pagar as débedas que deixastes. Di que vallades hoxe para que poida pechar as contas deste mes. Gracias. Isto xa é o último. Eu non entendo nada. Ti quedaches xa de ver algo no bar a Petróleo? Non, creo que non. Pois logo, mira, non se lle dá máis voltas. Ou se presentámonos ali, págase o que se ten que pagar, e a Petróleo encargo meu de cantarlle as 40, e os da radio tamén. Vos dixedes que non había peixe. Non, o que non hai son aparellos. Manda carallo, Petróleo. Eu pensei que tiña mal de ollo. Xa che dixen o ollo do cu. A cara, amarra na escaleira. Preparados? Listo, Evaristo. Xa. Está caralludo. A mí non sei que me dá, che. Este jalo da casa era prácticamente como da familia, eh? Da familia, pois se estivese tan bon como o jalo, era para probalo. É tercido, ese conto é mal como a carne de pescozo, eh? Aquí o animal é ti. El estaría contento de que xantásemos. Xame, pero todo o que fixe por min é mire como acabou, me ame. Non sufriu nada, coño. Contame outra vez, ó. É ben pesado, eh? Vea. Fun ao teu jaliñeiro ca idea de matar o jalo, non? Pero mirei para ele non puiden. Tiñan aquel de nobreza e nada, non o fixo. Desto puxos a cantar, non? E eu, claro, a escoitalo, porque o animaliño, a verdade, é que cantaba como a ningún. Cantaba moi ben. E de súpeto, no mellor, vai e pataplof. Morrío. De tanto cantar, claro. É que poñía alma, eh? Morrío na gloria, pobre. Meu prove Claudio, me ame. Non me caginar. Caralludo, eh? Faltalle unha sustancia, eh? Sí? Sí, ó. Ok. O Perceval, me cague. Home. Home. Pon aquí. Bota aí. A Claudio tamén. Vou botar un poquinho para flambear, que está enfriando un pouco. Déxame a mí. Cuida aí unha racha. Esta non ten lume. Así por riba. Ajá. Mira, o caso é ter salud. As ganas de comer veñen soas. Aí falaches, meu amigo. Home, meu que? Beba. Cólleme a última, veña. A ver. Quíamos matar peixes sabíelo, pero tanto sabíelo tamén. Home, cambiaron as témporas. Non. As témporas non cambiaron, non. Foi o vento, non? Será. A ver, ó. Hola, Manjui. Se a vexo que a pesca foi ben. Va. Iso é que o mal de ollo rematou. Rematou, seguro. Se empeza boa sorte, é que o mal de ollo perdeu a súa forza. Non sei se perdeu a súa forza ou se foi cousa de Marjacho. Ti que dis? Dijo que vais a tobar. Voando. Talajo. Mejo. Pois gracias por dicirlle que o mal de ollo rematou. De gracias nada. O que acordamos. Ok. Pero mira unha cousa, non se quero volver a ver diante do rapaz nunca máis na vida, eh? Como queiras. Mira, cando lle diriches as cartas e lle contaches toda a merda esta do mal de ollo, e en serio?
Meija. Nunca máis na vida, eh? Meija, disque. Dache boa papeleta, meijas. Anda, marchou a luz. Como non se ha dado, home, non. Estaba ben bo jalo, estou cheo como un pateiro. Si, pero non fales dela, que me ven a memoria. Un jalo tan bueno non o volvo a topar máis, non? Ese xa non canta máis. A disciplina que poñen no jaleñeiro, aquela crista que teñen... Agora podías cantar ti un pouco, non? Eu? Sí. Non é mala idea, caraxo. Veña, dalle aí. Dáchese. Vai ou non vai? Vai. Márcate un baile. Márcate un baile comigo. Ois, Carlos, é que eu quería che dicir unha cousa. Que? É que non sei que me pasou antes pola noite, así que... Non te preocupes. Por certo, dórmese moi ben contigo. Atención, a cantar todos, Veña. 1, 2, 3, 4, 5, Pasinho, e vai me levando caramelo que sim. Até pode ser que me espere na estação, terra da felicidade. Amore, levo de bem, tenho só o meu lar. Soltalo, venga!